É o noso santo de toda a vida. Sempre ven polas casas unha vez ao ano. O santo viaxeiro, o San Miguel. Témolo un día solo, queríamolo ter máis días, pero non dá para todos os veciños. Que é para vostede ter o santo na súa casa? Supón unha tradición moi antigua, de sempre, de toda a vida. Nosos pais, os avós, xa o tiñan. E a tradición seguirá. E a tradición seguirá. Nos toca despedirse do San Miguel. Santiño bendito, que Dios nos dé salud e paz, e que se acaben as guerras. Tiro pola porta, Fina. Sí, sí. Vale. A onde nos diriximos agora? Quen é a veciña ou veciño? Tiña a Pilar. Sempre lle hai que botar un cartiño. Home, debeselle votar. Porque aí contribuímos en que? Contribuímos, pois mira, a tradición, a axudar a conservar o santo. A axudar a comisión. A comisión, as Que festas. están pasando calor aquí. O Javi máis a Eva. Pero non é nesta casa, non, Fina? É un poquinho máis alá. Non. Vale, pois siga que eu paro cos da comisión un momento. Chova, trone, faga, sol. Hai que ir polas portas. Recaudando. Destes un paso importantísimo, facendo o Cruceiro Fest. Destes unha volta tamén. Pois sí. Saiu todo moi ben, era inculcado a chavalada, pero houbo xente de todas as idades e a verdad que moi contentos. Se o santo vise, que seguro que viu o Cruceiro Fest, pensades que estivo contento ou contentísimo. Contentísimo. Santo viaxeiro, pero que vai a seguinte porta. Emilio, a ver, ven. Ui, é que atopei cos da comisión, co Javi máis con Eva. Ya, é parache. Parei porque quería saber se xente somos moi de dar ou... Todos votamos algo. Sí. Sona, a ver, vamos a tocar a Pilar, tocolleo. Xa está. Moi buena. Pero Fina, o compañeiro Fran Cámara, Un placer. quen máis ven? San Migueliño. Trégame o santo. Xa che tarda. Xa me tarda, porque é meu favorito. O primeiro que lle pides ao collelo, Pilar, que é? Bueno, que me dé salud. Sei que hai que poñelo mirando para fora. Sí, na porta. Por culpa de que as malas vibracións non me entren a min. Malignas. Pilar, Dime, hai moeda dentro, pero ainda ten que soar un pouquiño máis. eu creo que monedas non hai. Habrá papel. Papel de billete. Eso de Billetes fuertes. Ti que lle vas botar, moeda ou billete? Pois mira, estou en dudas. Non sei que cambio tendrei. A ver se mañana teño algunha suerte e se o merece. Se non, vai como veu. Pois así contribuímos, desde logo. É a gran mensaxe, querida Pilar, que había que votar por San Miguel. Si fai algún favor, ben, merece. Se non fai ningún favor, adiós moi buenas, hasta el año que viene.